Hola, son Mencía e esta é a miña avoa Isabel e hoxe vamos a preparar unha empanada galega. Para fazer unha empanada galega necesitamos fariña, un pouco de levadura, necesitamos sal, necesitamos auga, vamos de botar panceta, chourizo, unha ceboliña e un pimiento. Primeiro vamos a facer a masa e o primeiro ingrediente que hai que lle botar é a levadura. Agora hai que lle botar un pouquiño sal á auga, remexémolo un pouquiño e faz a masa. A masa empeza a amasar. Agora temos a masa feita, vámola a tapar para que levede e ten que levedar máis ou menos unha hora. E despois, se que a masa estea léveda, faemos a empanada. Vale? Bueno. Unha vez que sirva a masa, estendémola co rodillo. Xusto. Agora que xa temos a masa estendida, vamos a botarlle os ingredientes. A ver. Vamos a botar os ingredientes. Así. Agora hai que estenderlos ben estendidiños por aí. Ben colocadiños. Ben colocadiños. Coloca ben, Mencía. Sí, sí. Coloca tudo ben colocadinho. Hai que lle deixar algo aí polas portas porque hai que lle faer o... Despois hai que lle faer a rosquinha toda arredor. Vale. E que hai que lle botar outro máis. Bueno, vale. Xa temos os ingredientes feitos. Agora hai que lle botar a tapa de arriba. Botalle tú ou botalle eu? Botalle tú, que vamos a... Muy bien. A ver, Mencía, aprende que eu non vou vir sempre. Así. Bueno, Mencía, prepara ben para lle poñer aquí por arriba e eu mientras vou lle fendo este rosquinho así todo arredor e faino ben feitinho. Sí. Ves, eu vou no faindo así todo arredor e tu farlle esa... Ves? Mira que ben feitinho lle queda, ves, Mencía? Sí. Bueno, pois despois tu faz esas tiriñas e pondremos aquí en cruz. E hai que aprender, tamén aprendín eu. Xa. Eu estas cousiñas tamén as aprendín da miña nai. Que a miña nai tamén fai así cousiñas destas, só que nós faiamos no forno do concello. Que era do pueblo de todos, e ali faiamos as empanadas. E nós estas estamos a facer. A ver, Mencía, agora imos de poñer isto así, porque é un adorniño que lle poñemos aquí, un adorniño que se lle pon. Así. E agora, iso así. Tira un pouquiño. Sí, é un adorniño que se lle pon. Agora, vamos de fazer un buraquiño para que respire por aquí, que se lle fixo toda a vida, así, un buraquiño. E agora, como non imos ao forno do pueblo, imos fazer no forno da nosa cociña. Vale. De aquí ao forno. Ala.
E ya botamos esto. E agora píntala ben con isto ao viño para que te saia moi colorada, para que te saia coloradiña. Mira, píntala así, ves, mira, mira. Fais así, ves. E píntala ben pintadiña por todos os lados. Por todos os lados, polos bordes e por todos os lados. Pinta ben pintadiña. Así. Pero tens que lle botar máis. Non lle botes todo xunto, senón. Así. Ben feitiño. Que nadie te apura. Moi ben, está moi ben. Bótalle tamén aquí polos bordes un pouquiño. Ves, está moi ben. Así. Hai que aprender, querida, hai que aprender. Hai que aprender de todo, non é só mirar o móvil, hai que aprender de todo. Hai que aprender de todo. Eu axudo-te un pouquinho, ou falo tú. Axudo-te un pouquinho, vai, pois a ver. Agora fago eu tamén un pouquinho. Así. Así, pintamos ben por aquí. Bueno, Mincía, agora que temos a empanada preparadiña, vamos a coller e metela ao forno. Uns 20 minutos, xa está. Vale. Uns 20 minutos. Vamos a coller e levala á cociña. Alá. Este é o resultado da nosa empanada galega. Mira que chuliña está. Sí. Mira que ben feitinha. Mincía, chocamos a mão. Agora probala. Fixemos, lavamos o traballo, agora vamos a probar. Sí. Ala, vinde Luís, Loli, Eva, vinde que imos probar a nosa empanadiña, vinde. Ala.